Autoridades, donas e cabaleiros, amigos todos, boas noites. Nos albores do ano santo Xacobeo 2010, nada máis acertado que iniciar este concerto de reis da Real Banda de Gaitas da Deputación de Ourense coa marcha solemne do himno do antergo Reino de Galicia que serviu para recibir aos peregrinos a súa chegada á Catedral de Compostela. Seguidamente do himno do antergo Reino de Galicia, os percusionistas da Real interpretarán o saúdo de tambores 2010. Alborada de Ourense, peza clásica do repertorio dos gaiteiros ourensans que serviu de obra obrigada no concurso regional de gaiteros celebrado nas festas do Corpus de Ourense do 1950, será a seguinte interpretación da Real. Para rematar esta primeira parte do concerto, os xóvenes, gaiteiras e gaiteiros, ofreceránnos unha suite de melodías procedentes de distintos lugares da península baixo o título de Cantares de España.
A zanfona é un instrumento con longa historia na tradición musical de Galicia, sendo a evolución do vello organistrum do que temos unha boa mostra no Pórtico do Paraíso da nosa Catedral ourensana. O grupo de zanfonas da Real Banda ofrécenos a cantiga 250 de Alfonso X o Sabio, para seguir coa interpretación dun bello cantar de Aninovo recollido de José Veloso Valcárceles Forgas da Póvoa de Brollón, Lugo, así como a Panxoliña, San Xosé e máis María, coas voces das cantareiras da Real.
Recuperando a bella tradición iniciada polo gaiteiro de Bento Sela a finais do século XIX e continuada polos 30 de Tribes, o maestro Ricardo Curtier compuso, entre outros moitos temas, dúas fermosas obras tales como o pasodoble Os Trintas e a Jota Blanca o Negras Pezas, que seguidamente interpretará o cuarteto Curtier. Decir que nos próximos días será presentado un novo traballo do gaiteiro solista da Real, Marco Foxo, baixo o título de gañador Solistas 2009, no que o cuarteto Curtier constitúe o fío conductor. con todos nós unha das grandes cantareiras de Galicia que soubo guardar na súa memoria o segredo e o estilo do antergo, xeito de cantar que se cultivou nas terras de Montes. Dende Ribadavia, pasando por Soutelo de Montes, ata chegar a Cerdedo, en Barro de Arén, chegaban os arrieiros coas súas tonadas.
Un documento único desa tradición musical é Manuela Cortizo Medal, que hoxe está aquí con nós. A súa voz tráenos hoxe a esta Santa Catedral a mensaxe do arrieiro e o canto de Reis de Barro de Harén en Cerdedo, que cantaron ao neno Xesús de forma incomparable. Con moito gusto e moi contenta por a ver se o podo facer. Vou cantar os Reis primeiro. Nos aquí venimos, nos aquí llegamos, se nos dan licencia, nos los Reis cantamos. Que viva, que viva, que viva y que reine el Verbo encarnado, el Rey de los Reyes. Y en el portal de Belén nació un hermoso niño y un ángel bajó diciendo que era el Rey de los judíos. Y un ángel bajó diciendo que era el Rey de los judíos. Vinieron los Reyes Magos, cansados de caminar, abandonan sus caballos al niño, van a adorar. Abandonan sus caballos al niño, van a adorar. Y os pastores en Belén fueron ao monte por leña para que entrara un niño que naceu a Nochebuena. Para que entrara un niño que naceu a Nochebuena. Y os pastores en Belén fueron ao monte por leña para que entrara un niño que naceu a Nochebuena. Vinieron los Reyes Magos, cansados de caminar, abandonan sus caballos al niño, van a adorar. Y os pastores que supieron con él no quería festas, hubo pastor que rompeu 100 pares de castañetas. Hubo pastor que rompeu 100 pares de castañetas. Esas uvas, esas pasas, ese mel, esas castañas, son para llegar ao neno que está deitado nas pallas. Eu tamén digo que vivan, eu tamén digo que vivan os señores desta casa e maila súa familia. Os señores desta casa e maila súa familia. Las viejecitas del rey con fina voz alisaron
estes señores quiera Dios que de hoy de un año. Yo cantar do arrieiro é un cantar moi baixiño, cantano en Ribadavia, rezo a no Carballiño. Ai, ruiña, ai, ruada, vinde mozos e mozas a fuliada. E arrieiro da murada vai polo paraño arriba, mociñas de Vila Pouca, dende a carne cocida. Ai, ruiña, ai, ruada, vinde mozos e vellos a fuliada. Fun ao viño Ribeiro e pasei por Almuzara e no alto de Soutelo bateu unha neve na cara. Imos, o presidente da Diputación, don Xosé Luís Baltar, vai entregar a señora Manuela Cortizo Medal, a mellor cantareira seguramente do mundo, a medalla de ouro da Real, precisamente por ese valor de haber mantido e transmitido o noso patrimonio inmaterial, como son estes cantares únicos da boda da señora Manuela. Moitas gracias, señora Manuela. Agora, Marco Foxo Aira vai interpretar cunha bella gaita recollida nas terras do Caurel dúas tonadas que aparecen no seu novo e primeiro traballo discográfico, Alalá do Caurel e Jota de la Malonga. A interpretación realiza coa antigua dixitación a man pechada.
E agora dispoñámonos a escoitar sons da eira. O acordeón é un dos instrumentos populares en todo o mundo. Foi e segue sendo encargado de enriquecer coa súa música innumerables actos festivos. E para mostra escoitamos a sons da eira, excepcional dúo formado por Elena Sousa e Daniel Meguiriño, que nos ofrecen dúas obras, Séserlá e Muiñeira Asturiana.
extraordinario concerto de Reis, pero chegamos ao punto culminante do mesmo. Como colofón a este concerto que estamos a ofrecerlles dende a Catedral de Ourense, a Real Banda de Gaitas da Deputación de Ourense, conxuntamente coa voz de Miriam Figueiras, a flauta máxica de Óscar Ibáñez, o son inconfundible do clarinete de Xosé Lois Tielas e as voces dos nenos cantores Cristina Eiró, Uxía García e Álex López, bajo a dirección do mestre Xosé Lois Foxo, ofreceránlles Por entre as silveiras, o Cantar do Cego de Vences e Dorotea. Por entre as silveiras que tan alegres os paxariños anunciando a todo con un esplendor que nace o neno máis excelente, máis bonitiño que ven a ser fillo do noso Señor. As oveliñas facendo pola beira do regueiro derran porque xa naceu o rei da terra e do ceo. Moitas gracias.
Llamaron 7 doctores de los mejores de España. Unos dicen que se muere y otros dicen que no sana. Y uno de ellos decía: ya no es este el primer caso. Las mujeres en la muerte suelen dar algún mal paso. La Dorotea fue a buscar agua y el gas fue de cañón. Ahora la pobre anda muy triste y llena de dolor. Y por el pueblo todos murmuran que la han visto llorar. Muchísimas gracias. Se acerca do final deste concerto. Quixéramos interpretar, segundo o programa, unha antiquísimo villancico, unha panxoliña que se chama Alborada de Veiga. Digamos, Alborada de Veiga é unha melodía que Pascual Veiga organizou da tradición dos gaiteiros. Entonces foi un mestre importante de coro, Alá Mondoñedo. Pois con esa panxoliña, esa Alborada de Veiga e a mellor de chantada, digamos, facemos o penúltimo tema desta noite neste concerto para o recordo. Moitas gracias pola súa atención. Alborada de Veiga.
Autoridades, donas e cabaleiros, amigos todos, despois destas magníficas interpretacións da Real Banda de Gaitas da Deputación de Ourense, chegamos ao punto da derradeira despedida. Temos escoitado un concerto inesquecible, nun marco irrepetible, conxunción de arte e beleza, dúas excelencias que levan implícita a ética. Non hai arte sin ela. Mais, para rematar este acto, nada mellor que unha versión especial do himno galego para dar inicio a este ano santo xacobeo 2010. Dende o noso corazón, o desexo para todos dun feliz Ano Novo. Moitas gracias.
Moitas grazas e feliz ano a todos. Gracias.